Pablo Fernández e Marta Pérez convertéronse no día de onte en pais por primeira vez. A pequena Amalia naceu xa e xa goza da compañía dos seus pais no Hospital do Salnés. Ambos non tiveron problemas durante o embarazo, aínda que a situación sanitaria obrigoulles a extremar as precaucións. As medidas impediron a Pablo acompañar a Marta nas últimas revisións. Tampouco puido estar durante o parto, xa que finalmente a pequena naceu mediante cesárea. O hándicap de estar nesta situación de crisis sanitaria foi que eu non pude entrar no quirófano, porque, bueno, por medidas de seguridade e higiene, o pai non podía entrar. Si que despois fixemos piel con piel, de poñer a meniña no meu peito, piel con piel, eso todo normal. Si que mandaronme vestir con roupa deles, tivenme que desvestir todo, pero bueno. E que, por lo que nos comentaban, están que os quirófanos son un foco de infección porque é moi difícil desinfectar absolutamente todo. Entón están traballando baixo mínimo, solo que urgencias. Marta ingresou no hospital o martes. Dende o centro tomaron todas as medidas necesarias para evitar os contaxios. Os sanitarios van todos ben protegidos, insisten moito en lavar as mans, pero polo resto a verdade é que... Pero as mascarillas a nos tamén. Pablo tampouco entrou esta vez na revisión, da que si despois, cando fomos para aquí na habitación, salas de dilatación e demais, sí que puido entrar, pero bueno, pues ben protegido con gorro, patucos, sí, mascarilla, que nos facilitaron e ben. As medidas de seguridade impiden aos familiares achegarse ao hospital a coñecer a pequena. Polo de agora só poden vela a través das tecnoloxías digitais. Pois sí, o máis chocante quizáis de toda esta crisis é eso, que estamos soliños. Solos, sí. Ten cousas boas, non? Porque estamos nunha habitación toda para nós. Sí que é certo que os primeiros días que a mamá está un pelín máis débil, pois non tes ese goteo de visitas constantes, entón estamos un pelín máis tranquilos, pero claro, danos pena polos avós, non? Que non poden coñecer a súa neta, e ainda que, bueno, tiramos de novas tecnoloxías xa houve varias videoconferencias, fotos de todo tipo, chamadas en directo, vestidos, sin vestir. Pablo e Marta destacaron o excelente traballo e o trato que recibiron por parte dos profesionais sanitarios do Salnés. Tamén mandaron unha mensaxe de tranquilidade a aquelas mulleres que vayan a ser nais nas vindeiras datas, garantindo a seguridade do hospital.